benvidas un ano máis ao tradicional Festival das Letras Galegas. Este ano a homenaxeada é Begoña Camaño. Begoña foi unha escritora xornalista moi involucrada na loita social, o feminismo, a igualdade e no compromiso co xornalismo. Para recoñecer a figura de Begoña, imos ler un fragmento da obra teatral O Transxerir das Ondas, de Paula Carballeira, que é a madriña da aula de segundo. Nesta obra, Paula percorre a vida e a obra de Begoña, da súa amiga Begoña, para reconstruir a faceta máis insumisa e desobediente de Begoña Camaño, a do sorriso calmo, a da voz nas ondas, a da escrita e da proposta necesaria. Isto é o transgredir das ondas, un posto sobre a cara máis visible, máis intensa e máis comprometida da xornalista e escritora Begoña Camaño.